Entramos de cheo no minuto final e se vos tamén credes ter a oportunidade de acabar como remata este programa aí a amiga Marta dentro alto do plató do Atrápame, o primeiro que tedes que facer é chamar ao 618-388-087. Primeiro paso para que nos coñezamos e quen sabe se acabaré despelexando por un bote tan fermoso como o que temos hoxe. Amárrate, Marta, que hoxe xogamos por 42.500 euros. Veña, si mira para atrás, non vai ser que non te fíes. Mira, ahora pego, xa che puxamos por si desconfiabas. Tes aí os cartos en grande, en billetes de 50, cuidado, valos ter aí a salida. Pero antes vas a enfrentar, como sabes, a 5 preguntas. Por cada unha delas que acerte, levará 100 euros. Para levar o bote, terá que acertar as 5, unha por cada unha das categorías coas que hoxe imos xogar. Que son estas? Aí as ves. Temos música, cine, anatomía, literatura e debuxos. 60 segundos por diante. Como sabes, é 42.500 euros en xogo. Preparada, Marta? Sí. Pois veña, moita sorte. Grazas. E tempo, música. Cal era o nome artístico do cantante Luis Manuel Ferri Llopis? Paso. Cine. Que actor interpreta a Logan, personaxe do universo cinematográfico de Marvel? Hugh Jackman. É correcto. Anatomía. En galego, ademais do martelo e do estribo, que outro oso temos no oído? O xunque. Paramos o tempo. Paramos o tempo, xa conseguimos unha resposta con ese Hugh Jackman que facía aí de Lobeto nesas películas de Marvel. Dixeches xunque. Nos estamos a buscar a palabra en galego, que corresponde tamén a un oso do noso oído. Esos osiños pequenos que temos aí, onde están o martelo, onde están o estribo, fáltanos o nome dese oso en galego. Ainda temos moitos segundos por diante, volveremos a esas categorías seguro, así que imos ver se xunque é ou non é correcto. Seguimos, Marta, concentración. E tempo, non é correcto. Literatura. Que galega foi o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil en 1996? Fina Casal de Rei. É correcto. Debuxos. Quen foi o creador de Dragon Ball? Nakayama. Paramos o tempo. Akiyama dixo. Teremos tempo de ver si é ou non é. Só nos quedan agora mesmo 3 categorías para o pleno e 24 segundos. Música. Nome artístico do cantante Luis Manuel Ferri Llopis. En anatomía, buscamos a palabra en galego, que ademais do martelo e do estribo, que é tamén o nome dun oso que temos no noso oído. Xunque non é. Xunque a palabra en galego non existe como tal, Marta, así que pensa noutra palabra que poida definirse así. E veremos se o creador de Dragon Ball foi, como dixeches? Akiyama. 24 segundos para descubrilo. Eso é máis cousiñas. Preparada para continuar? Pois veña, imos aló. E tempo, non é correcto. Música, nome artístico do cantante Luis Manuel Ferri Llopis. Elvis Crespo. Non é correcto. Anatomía. Bigornia. É correcto. Debuxos, creador de Dragon Ball. Paso. Ímonos a música. Nome artístico do cantante Luis Manuel Ferri Llopis. Luis Vives. E non é correcto. Debuxos, creador de Dragon Ball. Esto é para matarme. ¡Ay, qué pena! Tempo. Ben xogado, para matarse nada, Marta? No, para nada. Sacaches palabras que non son nada doadas, veuche aí a Bigornia nese momento precisamente, que aparte de que donde bate o ferreiro, por exemplo, co martelo, tamén é o oso, o que en castelán dicías ti, yunque, pois precisamente en galego é Bigornia, tanto como por ferramenta como por oso. Faltouche Luis Manuel Ferri Llopis, de nome máis coñecido como Nino Bravo. Ah, claro. E o creador de Dragon Ball, fíxeches aí como unha mezcla, era Akira Toriyama. Akira Toriyama, era ese creador que nos fixo tanto disfrutar. Iso si, 3 acertos que teñen moito mérito e que teñen premio, 300 euriños que van con Marta pro seu peto. Daqui non vamos de baleiro e mañá ainda podemos meterlle máis esa cifra, que mañá xogaremos por máis cartiñas. Haberá en xogo 42.600 euros. Non os perdades, grazas por estar aí. Ata a festa.